Son Iago Pousa, estou aquí na Resi para facer un guión dunha curta documental sobre unha das parroquias de Ponteareas. A zona que estou a traballar no proxecto é a parroquia de Cristiñade, non é a parroquia menos habitada, pero sí que das parroquias igual un pouco menos coñecidas. Entón a miña investigación, sobre todo, é intentar atopar certos lugares como certos penedos, as capelas ou as igrexas que sí que están... Bueno, intento atopar certos mitos ou lendas e intentar recuperar certa tradición oral que pode haber neses espazos. Dende cativo sempre pasaba tempo na casa dos meus avós, ali en Cristiñade, e sempre tiven certa conexión cos primeiros xogos, descubrir a naturaleza sempre foi como esas primeiras viaxes. Sentía que tiña algo que descubrir todavía nese lugar. A residencia está me servindo porque podo dedicarlle todo o tempo que fora de aquí non lle podo dedicar por certos tempos de traballo e así. Entón, realmente podome sumerxir de pleno na realización do proxecto, é dicir, de que ergo ata que prácticamente imos dormir, podemos dedicarlle o 100% do tempo á realización do proxecto. Moi guai, tanto cos compañeiros como coas instalacións, a verdade é que estamos moi contentos. Non só coas compañeiras que están a desenvolver os seus propios proxectos, senón tamén coa equipa de Artistea que realmente nos están a por todas as facilidades, tanto na hospitalidade como a mobilidade, o feito de que conseguen traer a artistas en activo para poder dotar a residencia de profesionalidade. Fan que a residencia sea un punto de encontro e unha experiencia que realmente artistas emerxentes deberían experimentar.